O potencial das instalacións náuticas de Boiro atrae cada vez máis visitantes a nivel internacional. Co obxectivo de explorar novos mercados e fidelizar clientes, o Concello dá a coñecer a súa oferta náutica a través deste salón. Ampliar as expectativas, darnos a conocer nun mercado importante da náutica para Boiro e dar a conocer os nosos portos, a calidade dos nosos portos e as nosas xentes. Vamos a través da náutica a fomentar en principio os nosos portos náuticos e tamén o que é o resto dos produtos turísticos de Boiro. Por tanto, facemos un efecto sinérxico, completo e amplio. Precisamente esas sinerxias favorecen que os visitantes que chegan á localidade atraídos pola ampla oferta náutica poidan disfrutar tamén do gran abano de actividades turísticas que ofrece Boiro. Patrimonio, natureza, cultura e gastronomía converten o municipio nun destino idóneo. Aparte de ver e disfrutar dos náuticos, podrá disfrutar evidentemente do noso rico patrimonio, non? Tanto os castros de Neixón como as mármoras e os restos prehistóricos que hai na Serra do Barbanzo, o mismo momento do Pazo de Goiáns, despois a nosa riquísima gastronomía en marisco e peixe en produtos da terra galega, e tamén as nosas praias. Nos Boiro ten en estes momentos 10 enseñas de calidade, unha en náuticos, 7 en playas, un sendeiro azul e un centro azul. Ademais, a súa proximidade con Santiago supón un valor engadido como destino turístico. Sobre todo é a cercanía de Boiro con Santiago, o sea, dos portos náuticos de Boiro cos de Santiago, es decirlles que aí poden estar, deixar un barco, poden coller a autovía, chegar a Santiago en 35 ou 40 minutos, que realmente é a demanda que eles teñen, non? Poder deixar nun porto náutico seguro, de calidade, con bons servicios e despois acercarse a Santiago. No marco da estrategia de promoción no mercado británico, un dos máis importantes no mundo da náutica, o alcalde de Boiro está a manter encontros con representantes de diversas institucións e clubs náuticos.